Durante dúas xornadas, o sábado pola tarde e o domingo pola mañá, celebrouse no Campo de Arriba unha nova edición, e xa van 15 da Festa do Mexillón. Como en anos anteriores, a cita resultou todo un éxito, e dende a organización da mesma, a cargo da Asociación Gastronómica e Cultural da Festa do Mexillón de Rianxo, valoraron moi positivamente o evento, moi por riba das previsións que tiñan nun principio, que serviu tamén para poñer en valor un produto de moita tradición e moi ligado á localidade. A verdad que nunca faltou de nada, é dicir, tuvemos moita variedade de platos, intentamos dar un pouco a coñecer o noso produto, temos como 20 recetas feitas en estes 15 anos, diferentes, e de iso fan que este evento sea pois atractivo para a xente de fora como do pueblo. En total este ano cociñáronse uns 3.000 kilos de mexillón en diferentes elaboracións, a vinagreta, en escabeche, en empanada, en croquetas, todas elas exquisitas, pero a que máis triunfou foi o modo tradicional, o vapor. Sempre temos recetas tradicionales e aparte, hoxe fixemos un rianxeiro, que leva un fondo de verdura, leva garbanzos, leva un pouco de fabas, é verdad que está espectacular. Temos croquetas, temos a vinagreta, temos en escabeche, temos canapés, un pouco, darlle un pouco de difusión ao que é o mexillón en sí. Collemos mexillóns ao vapor, plato mariñeiro e croquetas. Las croquetas estaban buenas. Yo esto lo he dejado para lo último, que son los mejores. Ao vapor, simple. Al vapor. Ayer pedimos el plato rianseira, ¿no? Que estaba buenísimo. ¿Qué más? Pedimos la empanada, que está muy rica también. Y pedimos en escabeche, los mejillones en escabeche. Pero hoy hemos pedido ya la vinagreta, al vapor y las croquetitas. Como en Galicia non se come en ningún sitio, hai que decir así. Pero máis que unha festa gastronómica, o evento ten tamén un fin social, xa que toda a recadación vai destinada a financiar a tempada de todas as categorías do Club de Remo Rianxo, e todos os seus membros arriman o ombreiro para que non falte de nada. Sin eles sería imposible facela, son xente que ven botar unha man, se chaman, apoian o proxecto, tanto pais como fillos, incluso xente que xa non está indo ao club, ano tras ano volve a vir a botar unha man. E pasada a cita xa pensan na seguinte, as expectativas son altas, e vendo o resultado das edicións anteriores nas que non deron abasto, o éxito da festa está máis que garantido.